Aínda que temos unha desbandada, vamos continuar porque senón fáisenos moi tarde e non nos queda tempo para o debate despois. Bueno, a continuación temos a Marcial Gondar, do que falou antes Nieves Herrero a raíz dunha das súas publicacións. Marcial vainos falar sobre o programa Orimax, proposta dunha ferramenta para antropoloxía aplicada, que en parte estará moi relacionado co que logo se faga pola tarde. Marcial é doutor en Filosofía pola Universidade de Santiago e tamén sociólogo pola Universidade da Sapienza de Roma e foi catedrático de Antropoloxía Social desta mesma universidade ata hai apenas 3 anos, que xubilouse. Foi membro do Pleno do Consello da Cultura Galega e da Sección de Patrimonio e tamén da Sección de Etnografía do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, é unha referencia na antropoloxía da nosa comunidade. Na actualidade traballa temas de identidade, antropoloxía política e antropoloxía aplicada, na que, como xa comentei en relación co título, está moi relacionada ao seu relatorio de hoxe. Marcial, tes unha hora aproximadamente, vale? Funciona ou non funciona? Sí, funciona. Ben, como decía no programa, e acaban de dicir agora, o título é o programa Orimax, proposta dunha ferramenta para a antropoloxía aplicada. Orimax vén de oralidade imaxe, veredes despois por qué. Eu nunca apliquei o estudio de problemas de mulleres, pero vou presentar como unha ferramenta, creo que valería, pero en todo caso seredes as que vos dedicades ao estudio de mulleres, as que tedes que decidir si isto es tocino ou isto es velocidade. Ben, o obxectivo desta miña intervención, como vos decía, é presentarvos o nacimento e os primeiros pasos de un programa diseñado para conseguir o cambio de actitudes, tanto en personas como en grupos, cando o comportamento desta xente non parece adecuado a quenes poñen en marcha o programa. Trátase, como vedes, de antropoloxía aplicada. O problema está en que esta disciplina é particularmente problemática polas dificultades de tipo ético que, como veremos, plantexa. Por eso, antes de entrar a falar do programa como tal, ídesme permitir facer algunhas reflexións de tipo epistemolóxico sobre a antropoloxía aplicada como disciplina. Como é sabido, a diferencia fundamental entre a antropoloxía teórica e a antropoloxía aplicada é que, mentras a primeira trata únicamente de interpretar a realidade, a antropoloxía aplicada intenta non só entendela, sino ademais transformala. Isto é, conseguir que o comportamento social marche por camiños distintos do que está a discurrir cando nos achegamos a ese problema. Como é obvio, isto quere decir que a antropóloga ou antropólogo aplicado van a intervir cando eles ou a xente que solicitou a súa intervención consideren que as cousas se están a desenvolver por un camiño inadecuado. Esta pretensión de incidir na realidade para transformala, que, como vos digo, caracteriza a antropoloxía aplicada, provoca que esta disciplina plantexe xa desde o primeiro momento o problema de como se fundamenta, ou, si preferides, como se xustifica esa alteración que a antropoloxía aplicada pretende introducir na realidade social. Ímolo ver. Cando alguén pretende transformar algo, faino sempre desde uns determinados intereses, desde uns determinados valores, desde unhas determinadas crenzas, que son as que dá lóxica á súa acción. Agora ben, cando esa transformación afecta a terceiras personas que teñen intereses, valores ou crenzas opostos ás nosos, e non somos quen de poñernos de acordo, plantéxasenos o problema de saber si temos dereito a actuar ou non. Eu creo que non é este o momento de abordar este problema, que é moi complexo. O que sí quero é sinalar que os humanos, todos os humanos, aquí ou en calquera outra cultura, cando emitimos xuizos sobre algo que nos interesa, tendemos espontaneamente a pensar que a nosa posición é a correcta e son os outros os que están equivocados e, polo tanto, os que non teñen razón. O que simplemente é froito da posición que ocupamos, dos intereses que temos, das creencias que compartimos, etc., tendemos a olvidalo para pasar a consideralo como algo que calquer persona que aspira a obrar loxicamente deberá aceptar. Como vos dades conta, estou a falar do que en antropoloxía se coñece como etnocentrismo. Esa actitude que nos leva a considerar que o que facemos ou pensamos debe ser considerado por calquer outro como modelo de comportamento correcto. E estamos aquí, se me permitides, diante dunha idea fundamental no discurso que estou a facer e rogaríavos que tiverades presente esto, pero unido a esta segunda consideración, e é que o etnocentrismo non é ningún vicio do razonamento, algo no que, como moitas veces se di, podemos caer. Non olvidedes esto, o etnocentrismo é o modo natural e primario que os humanos temos de ver o mundo. Por eso, históricamente, foi tan difícil aceptar, por exemplo, que era a Terra a que xiraba en torno ao Sol. Como vai a ser verdade, diredes, se aínda hoxe calquera de vós pode ver cos seus propios ollos que o sol que pola mañán está nun sitio, á caída da tarde está no contrario e ás 12 do día está enriba das nosas cabezas. Por que somos naturalmente etnocéntricos? Isto pasa porque a estrutura perceptiva dos humanos está configurada de tal xeito que nos fai percibir as cousas en función, en primer lugar, do punto de vista que temos ao miralas. Si eu describo este salón desde aquí, vouvos pintar a todos de cara. Si lle pedimos á compañeira do fondo que nos describa este salón, vainolo a describir de costas. O único que vai a describir de cara son eu. Como vedes, o punto desde donde se mira está afectando o que vemos. Pero non só isto, depende das tecnoloxías. Eu teño aquí esta mesa, si a miro cos meus ollos, eu digo, este cristal é macizo. Si eu o miro con un microscopio, vería que os buratos que hai dentro deste cristal son máis abundantes que o macizo que aparentemente me ten o cristal. Pero non só depende do punto donde se mira, non só depende dos instrumentos cos que se mira, depende das crenzas e dos intereses que nós temos. Pensade na interrupción voluntaria de un embarazo. Para unha feminista sería un dereito inalienable da muller. Para unha, supoñamos, militante del Opus Dei, sería un crimen. Crimen, dereito. E non só depende destas cousas que acabo de resumir, depende tamén da posición social na que nós estamos ubicados. Hai unha experiencia en psicoloxía da percepción que é a seguinte. Imaxinádevos que temos un rapaciño lumpen e temos ao lado o fillo de un millonario. E os dous lle damos un papel e lle poñemos enfrente, non teñen ningún problema na vista, lle poñemos enfrente unha moeda de 2 euros. E pedímoslle que nola pinte, que pinte o círculo ao seu tamaño natural. Que vai a suceder? O neno rico vai na pintar máis o círculo máis pequena do que é, e o noso rapaciño lumpen vai na pintar máis grande do que é. Por qué? Porque 2 euros pa un e 2 euros pa outro son dúas cousas totalmente distintas. Pa un é un mundo de posibilidades e para outro é unha cousa que casi nin merece a pena baixarse a recollela. Sintetizando o que levamos visto, os puntos de vista dominantes nun determinado contexto social van configurando as formas de ver e valorar o mundo das personas que conforman ese contexto. O resultado é que as condutas, valores, creencias e representacións que nacen desa estrutura profunda do ser humano son moi difíciles de cambiar, e isto é importante, mesmo cando a lóxica nos está a decir que estamos equivocados. Pensemos no que aos fumadores lles pasa co tabaco. Coa razón ven claramente que deberían deixalo, pero casi sempre triunfa esa pulsión emocional que os leva a facer o contrario. Decía o poeta Ovidio, video meliora proboque, deteriora sequor. Veixo o mellor e louvo, pero deteriora sequor, pero sigo peor. Resumindo, cando falamos de etnocentrismo, e non esquenzades que o machismo, as condutas sumisas das mulleres e as distintas formas de supremacismo son tipos de etnocentrismo, non debemos pensar que basta con utilizar a razón para superalo. Si non facemos entrar en xogo as emocións, isto é, esa estrutura profunda do ser humano da que estuven a falar, a nosa batalla estará condenada ao fracaso. Ben, ahora estamos en situación de entrar no programa, no Orimax. E vouvos a falar sobre todo dos primeiros pasos do programa, de como naceu o programa. O programa Orimás, que é o tema desta charla, é a ferramenta que eu vos propoño para loitar contra as distintas posicións etnocéntricas. Permitídeme dicilo con máis precisión. O programa arroxa os seus mellores resultados cando, como a antropoloxía aplicada intenta, queremos cambiar unhas determinadas actitudes sociales ou conductuales, sobre todo cando están moi arraigadas, e debemos chegar a esas estruturas profundas das que estaba de falar. Comenzarei contándovos como foi nacendo a idea de programa. O que terminou sendo Orimax xurdeu, fai para 20 anos xa, como unha experiencia piloto dentro dun equipo interdisciplinar de saúde mental do Sergas, onde había un antropólogo aplicado que desenvolvía o seu traballo sanitario nun concello urbano de Galicia, do que dependía tamén dese centro de saúde un concello rural. E a primeira idea do antropólogo foi que comezou a observar que os pacientes que viñan do rural tiñan que desplazarse ao centro de Santiago, nos centros de saúde rurales sabedes que non hai unidade de psiquiatría, cando tiñan que facer demandas desta especialidade. E o primeiro que se observou foi que tales pacientes estaban nunha situación parecida á dos emigrantes. Como eles, tiñan que solucionar o seu problema nun mundo donde a maioría das claves lles eran desconocidas. Eran emigrantes sanitarios. Eu recordo unha vez na unidade a unha señora que andaba polos pasillos preguntando donde estaba o despacho do doctor Torrino. Dixéronlle que tiña que ir ao otorrino e ela pensou que era o nome de un señor. Pois ben, a solución que nós plantexamos foi calcular o tempo semanal que se dedicaba na unidade a atender a esa xente que viña do rural, viñan a ser un equivalente a 2 días por semana, e entonces solicitar da Xunta facer o que se chama un periférico, é dicir, que a cousa consistía en que nós esos 2 días desplazábanos ao centro de saúde dese concello e atendíamos a xente alí. E este cambio, cando nos ubicamos alí esos 2 días, Permiteunos ir vendo que o que antes era un grupo heteroxéneo, no que se misturaba xente rural e xente urbana, ahora xa visualmente aparecía compartindo unha mesma identidade cultural, o que nada quere decir que non houbera diferencias dentro dese colectivo, e o que é máis importante, cando facían a consulta parecían sentirse en terreno propio. Sabían os nomes dos médicos, sabían o nome da psicóloga, da enfermeira, etcétera, etcétera. Pois ben, os problemas fundamentales que tiñamos estaban, dous eran os fundamentales e había un terceiro. O primeiro era ca xente maior, cos vellos. O segundo era o que podemos chamar infanto xuvenil. É unha zona esa donde hai unha tasa de suicidios. Vos sabedes que temos a tasa desde fai moitos anos, temos a tasa de suicidios máis altas de España. E alí pois, pode haber un promedio de 5 suicidios ao ano en ese concello, non? Suicidios, intentos de suicidios, violencia, etcétera, etcétera. O terceiro grupo era bastante frecuente en ese momento a volta da emigración e entonces pasaba moito que cando viñan a familia, mentras algunhas veces xa, pois, porque non tiñan medios para facela, pero si non podían ubicarse en casa nova, pois entonces pasaban a ubicarse na casa normalmente do home, non? O cual producíase a típica conflito sogra-nora, etcétera aquel era un follón, é dicir, voltaban as nenas de algunha maneira, e además, como dicía outro, da parte de fora, sabedes aquel vello que estaba rezando o rosario pola almiña de non sei que, de non sei canto, tal, tal, e despois xa cando había 40.000 Padre Nuestros, dicía, bueno, é por todas as necesidades da familia, menos pola nora que é da parte de fora. E a nora alí presente, por suposto. Ben, estes eran os tres niveles, pero xa vos digo que os dous máis importantes eran os primeiros. Por exemplo, os vellos empezaban a aparecer historias como moi raras que primeiro non chegaban á nosa unidade, que pasaban por outros. Por exemplo, recordo un vello, cada dous por tres facía uns episodios de disnea bestiales, a veces que é un problema de respiración. Mandábalo a Santiago, a ambulancia chegaba alí, non lle atopaban nada. Pasaban ao mellor 15 días, volta con outro follón. Ao final, descubrimos por puñetera casualidade, porque unha das cousas que facíamos é, en vez de terminar a cousa, ir para coller o coche e volver para Santiago, é tomar os viños, comer alí, falar ca xente na taberna, etcétera, etcétera. Bueno, o que fomos descubrindo é que o dichoso vello tiña unha filla, el vivía solo, tiña unha filla que estaba na Coruña, e o día que non viña a filla, que quedara de vir e non viña a filla a velo, el facía un episodio de disnea, é o que se chama somatización. No fondo, é un problema psicolóxico, non? É dicir, cal é a razón? A razón serán moitas, pero en outras cousas non perdades de vista como a situación dos vellos a partir dos anos 60, que sabedes cando a emigración termina a emigración americana, empeza a emigración europea, é dicir, que é cando hai un fluxo de aquí de emigrantes e tal, a situación dos vellos empeza a cambiar. Antes, como se nos decía Nieves, decía, a casa non era só unha unidade de convivencia, a casa era unha unidade de produción. É dicir, o vello era padre e padrone. Non só era o pai, sino además era o jefe da fábrica, por decirlo así. Que pasa? Que era o que tiña todos os rabos e controlaba, xogando coas herencias, xogando co que fora, era el rei de la casa. Que pasa? Que cando a emigración a Europa empeza a fortalecerse e ser abundante, a situación cambiou exactamente. É dicir, que a ti che ofreceran a casa ou quedarte alí e tal, non era ningún regalo, era unha condena, porque che estaba impedindo pois, facer un capital, facer o que fora. Que pasa? Que pouco a pouco, e iso unido á modernización, resulta que os vellos pasaron de ser el rei del mambo a ser la última carta de la baraja. Non? O vello era un carca, o vello non sei que, o vello era insoportable, o vello non sei que. É dicir, non fai falta discurrir moito para darse conta que eso vai ter problemas psicolóxicos serios. No caso dos rapaces, vos sabedes que cando hai un proceso de cambio social, os que primeiro asumen son os máis novos, é dicir, os que teñen a súa psicoloxía que está en formación todavía. Pasa como cando foi da electricidade. Donde se puxo a primeira electricidade? Donde as fábricas de gas e toda a puñeta dos vellos faroles non había. Non? E entonces aquí pasa o mesmo. En ese boom de cambio social son os vellos os que se quedan máis atrasados e son os novos, pero vos sabedes que a norma xeneral da educación é os adultos son os que lle din aos nenos como son as cousas. Mentras que os nenos, é dicir, os adultos ensinan e os nenos aprenden. Que pasaba aquí? Quen entendía as noticias da televisión? Quen sabía non sei que? Quen calquer tipo de novedades entendía? O neno. É dicir, o que psicolóxicamente estaba en período de aprendizaxe era o que sabía e o que tiña que enseñar además, como sabedes, era moi frecuente, a veces primeiro iba o home, despois iba a muller, e despois os nenos a veces quedaban ao cuidado dos avós. É dicir, que pasaba? Que o que tiña que ser ensinado era o sabán, o sabedor, e o que tiña que ser ensinador era xustamente o discípulo. É dicir, non fai falta pensalo moito para darvos conta que eso vai a ter problemas de moito tipo en estas cousas. Ben, vaise creando, polo tanto, unha mentalidade para os vellos. Os rapaces eran estos son insoportables, estos non sei que, non sei canto, e para os novos, o vello non se entera de nada, isto é un tal... É dicir, eran dous mundos, se vos fixades, que estaban de costas. Non? Cada un mirando ao seu lado. Non? Outra vez, outro caso de etnocentrismo. Cada un ten razón no seu. Se vos fixades, a situación era teóricamente fácil de solucionar, porque bastaría razonarlle sobre esa diferencia, dice, no, mira que ti sabes unhas cousas, pero el sabe outras, polo tanto, pois o que tedes é, en vez de estar así enfrentados, tedes que intercambiar conocimentos, é dicir, estamos outra vez no caso do uso da razón. Que pasa? Que eso non vale para nada. Pois ben, en ese contexto é o que nós empezamos a ver o problema de Orimax, é dicir, o nacimento do programa. No noso equipo, desde facía tempo, tiñamos dúas reglas de ouro no noso equipo de saúde mental. A primeira é que os médicos non deben ser fontaneiros porque os enfermos non son tuberías. Quérese dicir que cando ti estás enfermo tes un problema bioquímico ou que sexa, pero non por eso deixas de ter medo, deixas de desear, deixas de fantasear, deixas de... E a nosa idea é que o cuidado do paciente non debe olvidar que sigue sendo persona. Polo tanto, o tratamento médico non se trata de botar a bioquímica pa fora, pero trátase de complementala, de implementala con estas outras dimensións da personalidade. A segunda regla trataba de paliar o máis posible esa angustia que nos entra a todos cando entramos como pacientes en ambientes hospitalarios. É ese efecto bata blanca que tamén conocen os pacientes de hipertensión, que sabedes que cando che pon o tensiómetro o enfermeiro con la batita blanca de los cojones, empezas a subir a darche 4 ou 5 puntos por riba da tensión real que tes. Pero, bueno, isto pasa en xeral, diríamos, ese, si me permitís a grosería, eu sigo sendo de vello tamén moi mal falado, ese acojone. Pasa tamén con calquer persona que estás en ambiente hospitalario. Cando entras alí como paciente, te empiezas, coño, a ponérsete los pelos de punta. Ben, pois, para evitar eso, nós, esa segunda regla de ouro da que vos decía, é esta. Sempre que sexa posible, as terapias deben de desenvolverse en ambientes que non recorden ao sanitario. Recordade onde estaba o problema, basicamente, dos vellos. Os vellos eran marxinados, non? E os outros, os adultos e os propios nenos, contribuían ao grupo de marxinadores. E recordad aquelo outro, non basta explicalo pola razón. Ti o que tes que tratar é que como eso emocionalmente o cargas. E entonces, <coughs> o que fixemos foi o antropólogo e o xefe da unidade, había un colexio público integrado, e fomos a falar coa... era unha directora daquela, ca directora do colexio. E lle plantexamos o problema. Dixémoslle que nós queríamos facer unha experiencia, explicámoslle a razón, é dicir, que queríamos conseguir que os rapaces aprenderan a descubrir as cousas valiosas que tiñan os vellos, que os vellos tamén o mesmo, as cousas valiosas que tiñan os rapaces, e entonces o que nós lle propoñíamos era o seguinte, facer unha película. O único pé forzado era o seguinte, daqueles os rapaces iban a ser os protagonistas de todo, é dicir, o director, tal, os filmadores e tal, facer unha película, pero o pé forzado era o seguinte, que tiña que ser para comparar a forma que tiñan eles de vivir a vida ahora, como era a súa vida, e a forma que tiñan de vivir a vida os seus avós cando eran novos. Digamos, era un estudio, por decir así, de unha película de comunidade, é dicir, que reflexaba dúas vidas. Non? E que eso queríamoslo vender como experiencia didáctica, pero dixémoslle, hai unha condición, e é que ti non podes dicir a nadie, nin a profesores, nin por suposto aos rapaces, o que pretendemos con esto. Pareceulle ben a experiencia, efectivamente, estamos a finales do verán. E entonces, xa nos primeiros días fixemos era para facer a experiencia cos alumnos de terceiro e cuarto de ESO, é dicir, uns 14, 15 anos. E entonces aos profesores plantexámoslle a cousa, dixémoslle que estaría ben que eles foran mirando como se trataba de describir todas as dimensións da vida, como se podía eso conectar cas distintas materias, non? Para buscar unha conexión entre o que eran as disciplinas e o que era esta actividade. E dixémoslle tamén eso, que os únicos protagonistas que iba a haber iban a ser os propios rapaces e a xente do pobo que participara na experiencia, nos títulos de crédito, por exemplo, que participara na experiencia. E nós comprometíamos, ademais, a facer talleres das distintas fases, dos distintos tipos de conocimentos que se necesitaba para facer a película. A eles tamén lles pareceu, apuntábase libremente o que quería. E apuntáronse, pois, prácticamente todos que estaban de acordo, de xeito que cando empezou o curso, a proposta foi trasladada aos rapaces e a forma de facelo foi o seguinte. Levamos unha xornada de 2 días polas tardes. O primeiro era un director de cine que lle deu unha charla, tú también puedes hacer unha película. Non? E entonces explicáballe os distintos pasos que tiña a película, é dicir, tanto a parte de, desde a parte de recollida de información, guionado, cámara, etcétera, etcétera, montaxe, todo eso. Eso foi a primeira parte. E o segundo día foi cando lle plantexamos a eles o que xa lle plantexáramos á directora e aos propios rapaces sobre que iba a ser a película e se apuntaba o que quería, por suposto tamén. O primeiro taller foi o de cámara. Porque o puxemos de primeiro? Puxémoslo de primeiro porque era un dos que tiña máis ilusión para eles. Fixémonos con cámaras para todos que participaban na experiencia, é dicir, pequenas cámaras, non eran as Betacams aquelas, eran unhas cámaras de rodaxe máis pequenas. Por qué? Primeiro porque necesitábamos que eles gravaran a información que iban a facer coas persoas maiores. E segundo, bueno, segunda nada. Foi eso. Despois, entonces, en ese taller, aparte do manexo de cámara, despois cada vez que facía unha grabación, porque as propias prácticas facíala pois, entrevistando os seus avós, etcétera, non? E despois comentábase no taller este defecto, este outro defecto e tal, e nós tamén como íbamos perfeccionando o guión das entrevistas que tiñan que facer eles. O segundo taller foi o taller que funcionaban simultaneamente os dous, foi o de documentación. No taller de documentación, tratábase de recoller sobre todas as cousas, como era no tempo dos vellos, porque para eles non había problema de información. Recoller como era o traballo, como era a diversión, como eran as relacións uns cos outros, como eran os xogos, como eran os xoguetes, como era todo, como se quixeras facer unha película describindo a vida daquela comunidade facía un mogollón de anos, é dicir, xa vos digo, cando os propios avós eran bos. Que pretendíamos nós con eso? É dicir, aparentemente pretendíamos facer a película, pero o que nós pretendíamos realmente, como vedes de fondo, era o cambio de actitude dos rapaces pos novos. Entonces, que pasaba? O rapaz, para quen o vello era un pesado, un tostón, un non sei que, que sempre estaba dando a lata, convertíase no amigo que el tiña que facer necesariamente si el quería facer a película. É dicir, a actitude, claro, eso desde o punto de vista dos vellos víase de outra maneira. O rapaz que máis ou menos se escaqueaba do vello, resulta que ahora non salía da beira del porque non sei que, cóntame isto e cóntame o de máis alá. Estabas empezando a mezclar mundos con cousas que antes estaban, como vos decía, que estaban totalmente de costas. Primeiro empezouse entrevistando aos abuelos, despois entrevistarse outros vellos e despois fixemos outra cousa, levábamos grupos de vellos ao colexio e facíanse como sesións de traballo, o cual foi moi fructífero porque mentras as historias de un facíanlle recordar a outro outras historias e entonces salía moitísima información que así individualmente non salía. Entre eles mesmos estábanse estimulando, non te acordes de tal cousa, non sei que, saltaban dunha a outra como pasa en calquera entrevista que fagas con xente maior. E resultado desto, non só os rapaces seguían ca túa teima de facer a película, senón os vellos empezaron a verse valorados. E isto da película, que empezou a correrse, claro, por toda a xente que era entrevistada, isto da película, eles empezaron a ver como que era unha cousa que eles lle interesaba porque poñían valor a algo que eles estaban convencidos que o tiña, que era o seu estilo de vida, que estos rapaces novos, coño, estaban absolutamente perdidos. Recordo, teño aquí recollido unha frase que dixo unha señora en unha destas sesións colectivas, dice, a película, decía ela, si se fai ben, é a única posibilidad de que vexades os novos como era o mundo no que todos tiraban á xunta da corda, e non como agora cada un para o seu lado. Non? É dicir, ela estaba vendo aí, diríamos, estaba facendo a louvanza do seu mundo e pensaba que a película podía sacar esta luz. Cando xa tiñamos un bo feixe de material, hasta ahora, se vos fixades, si falamos en términos antropolóxicos, estuveran facendo etnografía. Ahora consideramos que chegaba o momento de facer tamén etnoloxía. E por iso fixemos un taller que se decidiu chamarlle Taller de Crítica Literaria. De que se trataba no taller? Dicir, o taller era o taller máis complicado, xa non se trataba de solo acumular información, esa xa estaba basicamente conseguida, sino o que se trataba é de buscarlle o sentido. E isto que ten debaixo? Como vós sabedes, da interpretación non hai ningún método automático como para sumar e restar. É dicir, non hai poucas reglas. É dicir, máis se trata casi de arte, é eso que estás dándolle volta a unha cousa hasta que de repente te viene la bombilla e dices, coño, los donuts. Non? En vez de ver, pois isto é o que facía dificultad. De feito, que foi o único taller que se reservou ao antropólogo. Non? Despois, en colaboración con outros, pero basicamente era o taller que dirixe el. E de todo o que se fixo nese taller, vouvos a contar dúas cousas. Traballouse entre os temas, un era o dos xogos e os xoguetes, no tempo dos avós, non? Había moito material recollido sobre eso. E entonces a pregunta que se lles facía aos rapaces, dice, a ver si, que vos parece a vos, cal é a diferencia máis importante que vós vedes entre a forma que vós tedes hoxe de xogar e os xoguetes que utilizades e a forma de xogar e os xoguetes que tiñan os vosos avós. Alá déronnselle moitas voltas, moito tal, e ao final chegaron a esta conclusión, di, é que os xogos de agora son casi todos individuales e os xogos de antes son colectivos, eran en grupo. E respecto aos xoguetes, tamén foi outra conclusión curiosa, dicía, é que os xoguetes de agora xa veñen feitos, e un añadeu, casi o único que che queda é desfacelos. É dicir, se vos fixades ese concepto de deconstrucción non tan moderno, o rapaz acababa de buscar unha definición de deconstrucción. E mentras eles, os vellos, facían eles os xoguetes. Unha vez que chegamos a isto, a cousa, plantéxase outra pregunta. Bueno, e cal destas dúas formas vos parece mellor para divertirse? E alí outra vez a discusión, que si por aquí, que si por alá, e chegaron á conclusión que eso de que foran en grupo non deixaba de ser interesante e eso de que se fixeran os xoguetes tamén era curioso e tal. Ben, unha vez chegados aí, estamos saltando moitas cousas porque senón vai o tempo ao carajo. Entonces dixo, bueno, é porque vós non se trata de que volvades a xogar á billarda. Non? É dicir, estos xogos clásicos. Por que vós non inventades unhos xogos unhos xoguetes que vos gusten, pero que teñan estas dúas características, que sexan en grupo e que ao mesmo tempo os xoguetes sean feitos por vós? E así hasta se fixeron 6 premios que non eran de maior a menor, eran 6 premios iguales, para escoller os mellores, pois escolleron uns pouquiños. E efectivamente, así foi a cousa que de feito que ao final de todo xa vos contarei a historia, é dicir, un día que se presentaba, diríamos, o resultado do programa, pois xogáronse esos xogos, contouse toda a historia, xogáronse tamén algúns xogos tradicionales e tal, pero había este continuo feedback. Si vos fixades, estábamos rompendo fronteiras do etnocentrismo. É dicir, aquel mundo que parecía que todo é negativo, empezaba a ver cousas boas, cousas malas tamén, e no seu mundo que tanta perfección tiña, tamén había cousas, coño, que eran manifestamente mellorables. Non? Estábamos, e todo isto, como vedes, xogando coas emocións. Ben, isto foi, diríamos, así moi a grandes rasgos, o que deu de sí o dos xogos. O segundo exemplo que vos quero traer aquí para ilustrar como se traballaba nese taller refírese a como se analizaban esa parte das narrativas que podemos denominar literatura oral, non? Todas esas historias, contos, lendas, mitos, etcétera, refráns, cantigas, que se recolleran un feixe deles tamén. A importancia que lle atribuíamos a isto da narrativa oral era a seguinte. Frente ao que tendemos especialmente a pensar, estos contos, se eu pregunto, cando che un conto di isto que é? Home, pois un entretenimento, unha forma de pasar o tempo, de pasar aquelas noites de inverno na lareira e tal. É isto e é moito máis. E iso de facer notar o que ten a maiores, dese aspecto que é o que aparece por fora da diversión, vos imaginádevos o seguinte. Vos tedes unha tos que non termina de pasarvos, vades ao médico, entonces estás alí co médico, <coughs> e unha das cousas que posiblemente se pregunte, ti fumas, non? Imaxinade que lle decides que sí. Que fai o médico? O médico sóltavos un rollo, ti non sabes o que está, si ten tempo, claro, si non ten unha fila detrás de 20. Si non sabes o que estás a facer, porque ti non sei que, o que te estás xogando un cancro de pulmón, porque non sei que, porque mira, isto afecta a esto, isto afecta de máis alá e tal. Tú sales acojonadiño de alí. Tan é así que ese bar que hai sempre frente aos ambulatorios, vas á terraza posta alí, pides un café, e estás tomando café e como que non quera cousa, botas man ao bolsillo, sácalo o paquete e sácalo o pitillo. É dicir, moito acojone, pero el médico mucho éxito no tuvo. E estando así, botando o pitillo, dis, coño, que á tarde teño que ir ao Corte Inglés. E hasta fas eso que normalmente non facemos. É, vou a apuntar as cousas que necesito comprar. Supoñédevos que no dichoso papeliño están tres cousas. Cando vaiades ao Corte Inglés, eu asegúrovos que non salides con menos que con 9 cousas. A pregunta é, por que o médico non conseguiu convencerte de algo que tamén che viña e o Corte Inglés conseguiu venderche o que non precisabas para nada? E a resposta é que o médico utilizou a razón e o Corte Inglés o que fixo foi xogar cas túas emocións. A pouco marketing que vos lerades, sabedes como se consiguen esas cosas, que si el carrito, que si la posición, que si la iluminación, todo eso que sabedes vos tamén. Polo tanto, o que tedes que pensar, ou que vos invito a pensar, é que a racionalidade en moitos ámbitos da vida non é máis que unha emoción, que unha ilusión. O que prima, en cambio, é a emoción, inda que moitas veces a disfrazamos coa máscara do racional, porque o que se hai na nosa cultura de hoxe é unha necesidade moi forte de aparecer racional ante un mesmo e ante os demais. Recordades a fábula de Esopo, no queres las... no, es que están verdes, cando non podes collelas. Pero hai unha historia en antropoloxía que é moi ilustratoria. Había un señor que vai ao psiquiatra, entonces tiña unha teima, e a teima era que estaba continuamente facendo así. E di o médico, pero usted para que fai así? E di, para espantar a los leones. E di, pero non ve que aquí no hai leones, ve como funciona. Non? E iso é o que facemos moitas veces, é dicir, usamos a razón para enmascarar outro tipo de problemas, é dicir, que é o problema das emocións. E é moi difícil sustraerse a forza que teñen as emocións. Polo tanto, os argumentos racionales nunca levan, eso é importante, vamos, prácticamente nunca, levan á acción, é dicir, como dirían os filólogos, os argumentos racionales nunca son performativos. É dicir, nunca chegan á práctica. Estas alturas, podedes dicirme, e entonces é que a razón non vale para nada? Sí vale, pero non ela sola. É dicir, si queremos que un discurso racional sexa performativo, é dicir, leve á práctica, temos que buscar un equivalente emocional que o reforce. Non? É dicir, temos que traducila a términos emocionales. Se vos vos fixades, o que fixemos con Orimax, nós o que queríamos é que cambiaran as posicións, que de estar de costas pasaran a estar de frente. O que fixemos foi xogar cas emocións, a emoción de facer a película, a emoción de filmar e aprender como se filma, a emoción de non sei que. Esos son equivalentes funcionales para a acción. Non? É dicir, a traducción consiste xustamente, si conseguimos eso, entonces sí que a razón pódese convertir en performativa, non? Pero a través desta mediación. Si vos fixades, o que estuven facendo eu aquí foi engañar á xente. É dicir, estuven actuando como Corte Inglés. A directora non lle podía dicir aos outros, aos rapaces nunca se lle dixo a verdad, non sei que. E entonces di, bueno, isto é lícito. E aquí entramos en un problema serio. Home, podemos decir, home, isto é unha ferramenta, e as ferramentas non son boas nin malas, depende como se utilicen. Pero bueno, a disculpa. Entonces, a única solución que se me ocurre, en todo caso, é unha disputa aberta, a única solución que se me ocurre é aquelo que dicía Santiago Carrillo, no hai forma de hacer unha tortilla sin romper los huevos. Non? E entonces o único que cabe é dicir, e a antropoloxía aplicada ten este problema, que está continuamente facendo tortillas e rompiendo los huevos. Non? Entonces, que é o que podes facer? O que podes facer é intentar ser o máis claro posible. É dicir, nós estamos lle dando a eles ferramentas para... Ten unha función este proxecto de xestión das emocións. É dicir, os orimaxes todos teñen unha función e é que están dando armas defensivas e ofensivas. Defensivas porque te permiten defenderte cando te atacan a ti, non? Pero o problema é ese, que é como cando vas un mago que está sacando el conejo de la chistera e tú sabes el truco. É dicir, fai moito menos efecto, é dicir, ti estás desmobilizando a cousa. Pero pode ser tamén ofensivas, é dicir, ti podes cambiar actitudes dos demais como las cambia el Corte Inglés contigo, haciéndote comprar lo que no tienes. Problema, ¿esto es correcto? Esta es la duda. Non? Por eso vos decía que ten un problema ético seria la cosa. O único que se me ocurre é descubrirlle todo o xogo e despois eles que naden como foi. E por eso nos dedicamos moito tempo a facer este tipo de espollarelo, este tipo de descubrir a verdad que está por debaixo das cousas. Por exemplo, recordo un conto que daba moito xogo. Vos sabedes o conto aquel, é un conto moi popular, da muller que chamaba o home matapiollos. Era sempre, estaba tal, matapiollos, matapiollos, matapiollos. Entonces o home dicía, pero muller, home, non me chames así, non me chames. Ela teimaba, matapiollos, matapiollos, tal. Vai un día el, colle e tira ao pozo. E cando iba caendo polo pozo abaixo, matapiollos, matapiollos. Cando solo lle quedaba a cabeza fora da agua, matapiollos, matapiollos. E cando xa nin a cabeza lle quedaba, porque xa estaba debaixo da agua, levanta as mans como de que mata piollos. Dádesvos conta que vos acabo de contar un crimen e o único que se vos ocurre é rirvos. Dádesvos conta que é imposible que esta muller exista na realidad, porque o que lle fan é iso que está dicindo a que me agarro para no darme la hostia. Dádesvos conta que basta que unha muller queira defender as súas posicións, as súas ideas, e lle leva contrario ao home para que este diga, si, está sobre todo se hai xente, este como a do matapiollos, home non sabe de la historia e la cuenta. Dádesvos conta que do propio home se fai unha suavización en positivo. Mirade como empezaba o conto. Muller, non me chames así. É como dando a entender que aquello non hai Dios que lo aguante, coño, joder, pues a las zarzas, al pozo. Eh? Dádesvos conta que todo isto é un instrumento de seducción que o que está é que cuya pretensión é conducir as mulleres á sumisión, á educación, a que non se rebelen. Si ti lle dis esto, di, coño, que eres máis retorcido co carajo, si era un conto, coño. Pero dados conta que é un conto que ten metralla, pois eso pasa con toda a literatura oral. A literatura oral, como os anuncios ahora na televisión, son armas cargadas, non? Que teñen que baixo a súa aparente inocencia, aparente frivolidade, aparente intrascendencia, están cargadas de complexo para que ti camiñes en un determinado... Como estou de tempo, xa sei que terminei, pero... Empezamos tarde, tes 10 minutos. Bueno. Bueno, despois había outro taller de escritura que me vou a saltar, que non só se aprendía como se escribía, que é unha das eivas que teñen os rapaces de agora. Son moi de imaxen, pero cando se trata de redactar teñen moitos máis problemas. E despois de traballar un pouco a escritura, que fixemos con escritores que se prestaban a ir alí a dar unhas clases de unha especie de escola de escritura. Despois tamén foi un guionista, claro, non é o mismo escribir para unha narración, para un conto, que escribir para unha novela. Con esa historia, por exemplo, do Matapiollos, facíamos outra cousa. Despois de analizala así, dice, vos que pensades? Que isto está ben, que isto está mal, que isto non sei que. Entonces, normalmente se dice, no, eso tal, está tal. Dice, bueno, por que vos non escribides un conto ahora inspirándovos nesto, pero políticamente correcto? Non? E entonces estabas facendo a versión de transformación, facelo reflexionar sobre algo e ao mismo tempo que deles salira esta cousa. No propio taller de escritura, aparte destas cousas, facías tamén, aparte de guionado, por exemplo, claro, ti si tes no cine e dici, pasaron 4 días, non vas a poñer o letrero allí, pasaron 4 días, como las malas películas, non? É dicir, hai unhas técnicas para como se fai eso, non? E eso era o que aprendían os rapaces. Bueno, salto algún taller máis. En todo isto que eu vos contei aquí agalgadamente, como dicía un que traballaba unha que traballaba na casa de meus pais, levábamos xa 2 anos de traballo. E aínda non ese segundo, además tiñamos outro problema que pasaban despois ao instituto e entonces vamos que nos cogeu a vaquilla. Entonces nós, a película aínda tiñamos un montón de material, pero a película sin facer. E entonces como solucionamos o problema? Nós tiñamos montón de materiales, non? E entonces recollidos. E entonces o problema, dado que a película non a podíamos, e nós queríamos darlle a eles para non frustralos algo que fora interesante, o que fixemos foi facer un libro con todo ese material, vamos, seleccionado, con ese material recollido. Ese libro buscaba, había unha imprenta, perdón, unha librería alí que se encargou de imprimilo, falar cunha imprenta, non sei que. O libro foi como si vos vendedes a un bibliófilo, lle vendedes un incunable. Cando despois no verán viñeron os emigrantes, claro, reparteuse o día ese final que fixemos unha festa, entregouse o libro, fixéronse dos xogos e os xoguetes do que vos falaba antes. E entón, en ese libro só aparecían os nomes das personas maiores que colaboraran, a cada unha detrás da historia que contara,. Dicir, é dos rapaces que a recolleran, eran os nomes, os propios maestros que participaran na experiencia decidiron iso, nós non lle dixéramos, faláramos de iso, que foran os nomes deso, pero non lle dixemos porque eles levaron un traballo de romanos. E non lle dixemos nunca nada de si sí ou si no, e eles mismos decidiron que o seu nome non figurara para nada. Non? E entonces despois, de xeito que chegouse a facer unha segunda e unha terceira edición do dichoso libro, porque era, claro, si lle mandas un lee este libro, ou lo lerá ou non lo lerá, pero aquel non era un libro, aquel era su libro, non? E os emigrantes despois pagaron eles outra terceira edición e aínda anda rolando por aí a historia. Bueno, a trancas e barrancas, pero déixovos tranquilos. Gracias pola vosa paciencia. Moitísimas grazas, Marcial. Vamos a continuar coa seguinte relatorio, despois volves para o debate. Perfecto. Vale. Problemas. Bueno, imos continuar co último relatorio da mañá. Temos agora a Lourdes Méndez, que vainos falar sobre retos da antropoloxía feminista entre teorías e prácticas etnográficas. Lourdes, bueno, temos a sorte de que puidera estar hoxe con nós, é doutora en Socioloxía e coa mención sección en Antropoloxía pola Universidade de París e catedrática de Antropoloxía Social da Universidade do País Vasco. Ela, podedes ver no currículum que ten varios proxectos de investigación que están na liña do que vai comentar hoxe aquí, pois entre eles Esfera Pública e Sujetos Emergentes, impactos del reconocimiento de la interculturalidad y la plurinacionalidad en los sistemas educativo, cultural y salud del Ecuador, perdón, entre outros. E o interesante, creo eu, que un pouco na liña do que nos vai falar, son precisamente a súa participación como codirectora do curso internacional Perspectivas Feministas en las Producciones Artísticas e Teorías de Arte, por unha parte, y también en el curso internacional anual Producción Artística e Teoría Feminista del Arte, Nuevos Debates. Bueno, se queredes saber máis, tedes o seu currículum. Moitísimas grazas, todo teu. Gracias, Rebeca. Encantada de estar aquí. Muchísimas gracias por la invitación. Lo que os voy a intentar plantear es algo que espero que suscite debate por mi propio interés. Así de claro. En el marco de estas jornadas, Muller e Antropoloxía en Galicia, quiero dejar desde el primer momento clara la idea de que esta reflexión que pretendo que llevemos a cabo está destinada a ir mucho más allá de la denominada antropología de la mujer, de antropología de las mujeres, de antropología del género, puesto que dicha antropología, primero y fundamental, no tiene por qué ser feminista y buena parte de ella no lo es. Voy a plantear los retos que, a mi entender, la antropología feminista debe enfrentar y que son retos que conciernen tanto a la construcción teórica de la disciplina, de la antropología, como al contexto social, político y económico en el que ésta prosigue hoy por hoy su andadura, a menos que desaparezcamos en algún momento, que tampoco pasaría nada. Por eso, antes de nada, voy a enunciar 5 hechos que desde los 50 del siglo XX afectan tanto a la antropología como a la práctica etnográfica. Esos 5 hechos son, por orden cronológico prácticamente, el acceso a la independencia de las excolonias y consecuencia fundamental, recomposición geopolítica, económica y urbanística de todo el planeta. Segundo hecho, el número creciente de profesionales de la antropología que a partir de esos años van a investigar en su propia sociedad o van a venir a los terrenos exóticos como los ingleses a Andalucía o a Galicia a hacer diferentes cosas. Tercer hecho, la implantación de la disciplina como formación universitaria en países no occidentales, lo que va a contribuir a difundir determinadas teorías acuñadas fundamentalmente en Estados Unidos, Gran Bretaña y Francia. Cuarto hecho, los sucesivos giros metodológicos de la disciplina. Y por último, quinto hecho, las críticas que sujetos históricos colectivos minorizados, mujeres, indígenas, homosexuales, lesbianas, van a plantear al cómo habían sido analizados ellos o sus sociedades por las ciencias sociales y humanas. Entre las repercusiones que estos hechos tuvieron sobre la disciplina, voy a destacar 4. Vamos a ir poniendo así las cosas. La primera, y creo que es muy importante, la ampliación de la tipología de sociedades analizadas por la disciplina. Segunda, importantísima repercusión, la desaparición de lo que el antropólogo haitiano Trouillot denominó el nicho del salvaje, nicho constitutivo de la disciplina y que en el caso europeo fue sustituido ese nicho del salvaje por el del campesino. Tercero, el incremento de objetos de estudio. Y cuarto, el cuestionamiento de los principales paradigmas de la disciplina. Del evolucionista al estructuralista, al marxista estructuralista, a todos los que queráis, paradigmas sobre los que se había construido el canon antropológico. Desde finales de los 60, son fechas aproximadas, es para situarnos un poco y luego ya veremos en la discusión cómo funciona esto, a los objetos de estudio clásicos de la disciplina, parentesco, religión, economía, política, se le sumarán otros como salud, patrimonio, migraciones, turismo, arte contemporáneo, museos y también lo que sin serlo, desde mi punto de vista al menos, pasa por ser un objeto de estudio, a saber, la mujer, las mujeres, el género. Un pseudo objeto de estudio del que, además, se ocuparán mayoritariamente mujeres formadas como antropólogas o, en el Estado español, en los últimos años, como técnicas de igualdad o como expertas en género. Triple problema, por lo tanto, un objeto de estudio que no lo es, abordado casi en exclusiva por mujeres, de las que se sospecha que persiguen objetivos que son más de índole ideológico que científico-social. No está de más insistir, creo, y más en el momento actual, en que quien investiga, Nieves lo ha dicho en su intervención, elabora un objeto de estudio que remite a campos de actividad, el patrimonio, el del arte, el agrícola, el de la salud, el de las creencias, articulados por relaciones sociales que son producto de procesos históricos e indisociables de las estructuras de sexo, de clase, de raza y etnia que atraviesan cualquier sociedad. Además de proveer una estructura de relaciones sociales, las categorías de sexo, de clase, de raza, etnicidad y en intersección temporal o permanente con ellas, la de edad y orientación sexual y credo religioso, son las que cada persona tiene a su disposición para construirse identitariamente y, en ocasiones, y es muy importante, para reivindicarse y hacerse visible como miembro de una comunidad específica, lesbiana, musulmana, gitana, dentro de la sociedad en la que vive. A la antropología, le da igual la práctica etnográfica, es decir, le da igual, mejor dicho, que la práctica etnográfica se lleve a cabo en Galicia, en Euskal Herria o en cualquier otro lugar del mundo, ya que lo relevante es cómo se va a ir construyendo ese objeto de estudio y en lo que aquí nos interesa, si para hacerlo se han retenido las premisas de la antropología feminista que se inicia en los 70 y que parece que todo el mundo ha olvidado. Supongo que a estas alturas os estaréis preguntando qué entiendo por antropología feminista y cuáles son los retos que esa antropología plantea. Tal y como yo la entiendo, en todo caso, la antropología feminista es un método de análisis, es decir, un conjunto de principios teóricos crítico con el canon antropológico sobre el que se construyó una disciplina que ya ha cumplido 150 añitos, reflexivo con respecto a la práctica etnográfica y a la relación etnológica que se teje durante la misma y, insisto, aplicable a cualquier objeto de estudio. Porque así la entiendo, el objeto de estudio de la antropología feminista no es ni la mujer, ni las mujeres, ni el género, ni los roles de sexo-género. Y su objetivo no es incorporar a las mujeres a las disciplinas sociales, dando cuenta de las actividades que éstas hacen o dejan de hacer, y analizándolas según la posición teórica adoptada. A través del prisma de la opresión de las mujeres, a través del prisma de la dominación, a través del prisma de la explotación, a través del prisma de la esencia, es decir, del ser mujer, o a través del prisma de la complementariedad entre los sexos. Además, eso ya lo hicieron las antropólogas feministas de los 70 y 80, proporcionando a la disciplina un conocimiento con muy seria base etnográfica que debería haber obligado a que ésta, es decir, la antropología, revisara sus fundamentos epistemológicos. Pero no ha sido así. Y eso es uno de los grandes problemas que pienso que en este momento tenemos. Reconociendo el más que necesario trabajo realizado por nuestras antecesoras, hay que insistir, como ellas hicieron, en que el objetivo de la antropología feminista es lograr transformarla mediante una crítica a los sesgos que estructuran los métodos de la disciplina, hasta conseguir que ésta deje de ser lo que en palabras del antropólogo Stocking todavía hoy es, a saber, una andrología. Una andrología lo hizo un chico, con lo cual siempre es muy necesario encontrar a estos caballeros que andan por ahí, que a veces dicen cosas interesantes. Una andrología estructural en las ciencias sociales y humanas y que permanece desde mi punto de vista intacta. Si el carácter antropológico de los métodos de la antropología, de la historia, de la sociología, de la filosofía, permanece intacto, si además ese conocimiento andrológicamente sesgado se transmite de generación en generación a través de los diferentes niveles de enseñanza, reproduciéndose así hasta la náusea, es simple y llanamente porque hasta ahora esas disciplinas solo han incorporado, como si se tratara de nuevos objetos de estudio, cosa que, por cierto, no es cierta. Están las grandes encuestas sociales del 19 sobre la prostitución, sobre los obreros, sobre los campesinos, estaban todos ahí ya. Repito, ha permitido esa andrología incorporar a sujetos históricos, colectivos, minorizados, mujeres, indígenas, lesbianas, gays, discapacitados, podemos ir ampliando la lista, con independencia de que, además, sean esos mismos sujetos minorizados quienes, a menudo, elaboran saberes científicos sociales sobre sí mismos, apelando con frecuencia a sus vivencias y experiencias específicas, como garantes de estar produciendo conocimientos libres de sesgos teóricos que impregnaban las anteriores versiones sobre ellos. Y ahí tenemos un problema importante sobre el que podremos volver. Si bien es cierto que en el caso del sujeto histórico colectivo mujeres en los países occidentales, y gracias a las luchas feministas, hemos logrado una serie de derechos civiles y políticos, también lo es que desde los 70 algunas antropólogas, haciendo suya primero la categoría mujer y progresivamente la de mujeres o la de género, empezaron a analizar lo que en ellas acontecía en esos campos de actividad en los que estaban presentes y a preguntarse por qué estaban ausentes en otros. La opción de investigar focalizando la atención sobre las mujeres no fue el resultado del desarrollo lógico de los debates que tenían lugar en la antropología de aquellos años, sino el de unas luchas feministas, de unas reivindicaciones que interpelaban a las académicas de la época. La mujer, las mujeres, devinieron así visibles en diferentes disciplinas, pero paradójicamente, a la par que esto sucedía, quedaron encapsuladas, al igual que quienes investigaban sobre ellas, como si la categoría de sexo social, hombre, mujer, solo concerniera a las personas de sexo hembra. Esa situación se agravará cuando desde mediados de los 80 y como parcial consecuencia del efecto conjugado de determinadas políticas públicas de alcance nacional, estatal e internacional destinadas a gestionar la desigualdad entre los sexos y de la creación de los estudios sobre la mujer, las mujeres o el género en diferentes universidades, florezcan hasta la saciedad, sea bajo forma de tesis de doctorado, de trabajos de fin de grado, de trabajos de fin de máster, de informes y de diagnósticos realizados por encargo de diferentes instituciones, estudios sobre, la lista no es exhaustiva, mujeres y deporte, género y trabajo, arte y género, género y política, salud y mujer, género y museos, tanto la conjunción y como la otra habitual en las mujeres en la literatura, las mujeres en el cine, las mujeres en la agricultura, en las colecciones de arte, reflejan una triple dificultad cuyas dimensiones son tanto epistemológicas como políticas. La de no haber prestado la suficiente atención analítica a que el sexo social, mujer y hombre, es estructural, siendo mujer y hombre dos categorías relacionales. La de no haber retenido que la andrología permite que proliferen estas habitaciones propias, estudios de género, estudios lesbianos, estudios gay, estudios queer, puesto que su existencia crea la ilusión de que las ciencias sociales y humanas han transformado sus métodos de análisis, deshaciéndose de sus sesgos tanto teóricos como ideológicos. Y la de no haber combatido las consecuencias, que no son solo políticas, de la institucionalización de un feminismo liberal promotor de las políticas de igualdad. Para hacer frente a los retos que esa triple dificultad entraña, urge recuperar el carácter epistemológico de la antropología feminista. La confusión que existe entre campo de estudio y objeto de estudio, unida a la de considerar que perspectiva feminista y perspectiva de género son sinónimas, y a que desde ambas se estudia sí o sí a la mujer o a las mujeres, es hoy, a mi entender, uno de los grandes retos de la antropología feminista. Y me explico, o por lo menos lo voy a intentar. Alguien que, por ejemplo, y es uno de mis temas de investigación, lo fue en su momento y he seguido trabajando, quizás por eso Rebeca ha hecho muchas referencias a la cuestión del arte. Alguien que, por ejemplo, opta por examinar el arte contemporáneo en Galicia y decide focalizar su investigación sobre el reconocimiento alcanzado por los y las artistas, reteniendo y cruzando las variables de sexo social, hombre-mujer, raza, etnicidad, posición de clase, educación artística y orientación sexual, y planteando como hipótesis guía que el sexo social condiciona el grado de reconocimiento obtenido, puede hacerlo a partir de un método de análisis feminista que integra en otros y que al integrarlo transforma. Es decir, yo puedo tomar esa opción integrándola a un método estructuralista, a uno interpretativo, pasando por el materialista, que es el mío, el marxista estructuralista, el posmoderno, el decolonial e incluso el ontológico. Esa pluralidad de posibilidades explica las diferentes posiciones teóricas dentro de la antropología feminista. Marcadas por el clima político de los 70, atentas a las luchas y reivindicaciones que acompañaron a la tercera ola feminista en Europa o en la genealogía anglosajona, la segunda, algunas antropólogas feministas iniciaron su andadura optando por diferentes métodos que sometieron a crítica y guiaron sus prácticas etnográficas. Esas opciones quedan patentes en investigaciones que en aquellos años se centraron en demostrar tres temas, básicamente. La universalidad o no de la subordinación de las mujeres a los hombres, examinar el impacto de la dominación colonial sobre la estructura tradicional de las relaciones sociales entre los sexos en sociedades que eran ya poscoloniales y en debatir sobre la existencia o no de sociedades matriarcales. Como puede apreciarse, las cuestiones de fondo eran las posiciones de poder que cada sexo ocupaba en el mundo social. y las consecuencias materiales y simbólicas derivadas de esas posiciones. Pero había más, ya que todos los artículos de aquella década, que hoy forman parte del canon de la antropología feminista, finalizaban con una propuesta claramente política y proponían qué rumbo seguir para lograr la igualdad entre mujeres y hombres o transformar lo social, algo de lo que hablaba Marcial hace un momento. Doble faz, por lo tanto, epistemológica y política de una antropología feminista en la época en pleno proceso formativo y algunos de cuyos objetos de estudio fueron la división sexual del trabajo, la reproducción biológica, la reproducción social, los saberes a los que en base al sexo tienen acceso los miembros de cada sociedad, la violencia física y mental ejercida por los hombres como clase sexo sobre las mujeres o, aunque siempre se olvida también, la existencia de los denominados en antropología sexos supernumerarios en diferentes sociedades. Objetos de estudio que, repito, pueden abordarse o no desde un método o desde métodos de análisis feministas. No me voy a extender porque Nieves ha hecho alusión en la que fue mi primera práctica etnográfica en Galicia. Simplemente lo único que quiero recalcar es que lo que me interesaba en aquel momento, lo que me interpeló para hacer la práctica etnográfica que hice y para que luego se publicara bajo forma de libro, fue, y creo que lo conseguí, tiene muchos fallos esa tesis, muchos errores seguro, muchas lagunas que habría que seguir cubriendo y creo que es importante, pero pienso que sí, pienso, igual me equivoco, conseguí mostrar el androcentrismo de los estudios antropológicos sobre Galicia, de los de Lisón Tolosana a los más recientes de Fernández de Rota. La persistencia también del mito cultural del matriarcado gallego y la incongruencia de afirmar la existencia de un patriarcado con igualdad de derechos. Pero, como ya ha hablado Nieves, si queréis luego podemos retomarlo, pero creo que no tiene mayor relevancia, me interesa más insistir en el carácter epistemológico de la antropología feminista y, sobre todo, apuntando a esos sesgos del conocimiento antropológico que pienso que son los que no hemos conseguido desestabilizar. Punto importante para la antropología feminista es el de que, a pesar de optar por diferentes métodos de análisis, de cara a las ciencias sociales y humanas, todas las investigadoras parten de que éstas están androcéntricamente sesgadas. Y en el caso de la antropología, Marcial ha hecho alusión a ese sesgo teórico e ideológico, se le añadía otro, el etnocéntrico, y ya en los 80, uno más, el heterocéntrico. Enunciar que el androcentrismo y el etnocentrismo son sesgos estructurales de los métodos de análisis de la antropología significa afirmar que estos fundamentan el saber antropológico. Y eso significa considerar que ambos sesgos falsean los resultados de las investigaciones, aunque éstas partan de prácticas etnográficas destinadas a observar el mundo social en tal o cual comunidad y a recoger datos cuantitativos y cualitativos, haciendo uso de diferentes técnicas de investigación. Y por último, significa entender que la antropología feminista debe ser epistemológica y proponer principios teóricos para, a partir de ellos, analizar el mundo social siguiendo reglas metodológicas que permitan validar o invalidar los resultados de las investigaciones. Por eso, la antropología feminista, aunque focalice su atención sobre lo que en la vida social acontece con las personas categorizadas como de sexo social mujer, ni es una antropología de la mujer, ni es una antropología del género, ni es una antropología de las mujeres. Olvidar esto ha llevado a un callejón teórico sin salida, en la medida en la que cada vez más se olvida, como escribía Delphy en 1970, y le cito, que el conocimiento feminista no puede conformarse con cuestionar tal o cual resultado de esta o de aquella disciplina. Debe contestar las propias premisas a partir de las que se han obtenido los resultados. Debe cuestionar el punto de vista desde el cual se han obtenido esos resultados, el punto de vista desde el que se han observado los hechos, el punto de vista que ha constituido los hechos en hechos, lo que está en entredicho no es sólo la interpretación del objeto, sino la mirada que percibe el objeto y el objeto que esta mirada constituye, llegando, por tanto, hasta los conceptos aparentemente más técnicos y más neutros. Técnicos y neutros, escribe Delphy, entre comillas. No es el menor de los retos de la antropología feminista reconocer de una vez que entre esos conceptos aparentemente más técnicos y más neutros se encuentra el de género. Ese género, que es bien sabido, sigue utilizándose de forma descriptiva y como sinónimo de mujer. Uso que a mediados de los 80 denunció la historiadora postestructuralista Joan Scott en un largo artículo en el que defendía que la categoría de género era útil para el análisis histórico siempre y cuando, y el siempre y cuando es fundamental, se superara su uso descriptivo y no se empleara como sinónimo de mujer. 30 años después, cuando dices estudios de género, lo que alumnado universitario, instituciones políticas y organizaciones no gubernamentales entienden es que quienes se dedican a ellos estudian a las mujeres y pueden aportar diagnósticos técnicos, informes, que permiten diseñar intervenciones para paliar las desigualdades entre mujeres y hombres. Esas intervenciones, que a mi entender se inspiran de los modelos filantrópicos del siglo XIX, pasan por alto el carácter estructural de las desigualdades de sexo y a lo que las investigaciones antropológicas feministas deberían contribuir es a mostrar que, por ejemplo, los hoy de moda recorridos feministas o con perspectiva de género que proponen cada vez más todo tipo de museos, no altera el carácter androcéntrico de sus colecciones ni, en general, el de las exposiciones que programan. Por eso conviene mantenerse alerta ante unas estrategias cada vez más frecuentes que consisten en ocultar el carácter estructural de las desigualdades de sexo, recurriendo a la visibilización de artistas mujeres, por ejemplo, al empoderamiento de las mujeres, claro está, a las que se les proponen talleres y más talleres sobre cómo empoderarse, o animando al emprendizaje, como lo hacen programas subvencionados por la Unión Europea, algunos de ellos destinados a las mujeres en el mundo rural, como en su día fue el proyecto Claudio, en 1994, que se llevó a cabo en 13 ayuntamientos rurales de Galicia. ¿Alguien sabe qué resultados se obtuvieron? Es algo que tendríamos que ver. ¿Qué se obtiene con? ¿Qué pasa? Pero retomemos la antropología feminista y a lo que con ella sucede con las categorías de sexo-género. Para mí, una de las trampas que la antropología feminista no ha logrado evitar es la de entender el sexo como naturaleza y el género como cultura. Ya he indicado que la antropología, o las antropólogas, mejor dicho, feministas de los 70, cuestionaron los resultados de las investigaciones sobre las posiciones de las mujeres en diferentes sociedades y, a la par, trabajaron desde los métodos disponibles en la disciplina, pero transformándolos gracias a una reflexión feminista que a ambos lados del Atlántico demostró empíricamente el no se nace mujer, se deviene de Simone de Beauvoir. En ese sentido, sus aportaciones fueron y son fundamentales, ya que incorporan a las mujeres como sujetos al mundo social y, además, muestran que los roles y funciones que éstas desempeñan en las diversas sociedades no derivan de una hipotética naturaleza femenina, sino de las formas en las que cada sociedad piensa los significados, cualidades y atributos del ser hombre o del ser mujer. Significados, cualidades y atributos siempre relacionales, siempre simbólicos y siempre acarreando consecuencias materiales y simbólicas para cada uno de los sexos reconocidos, sean estos 2 o 22. Me da exactamente lo mismo. Asignados a quienes forman parte de una sociedad determinada en un momento histórico concreto. La antropología feminista empezó su andadura asumiendo una doble universalidad, la del dualismo naturaleza-cultura y la de una subordinación de las mujeres a los hombres derivada de la asociación de estas con la naturaleza. Para combatir el sesgo naturalista que impregnaba Los análisis que tenían que ver con el ser mujer o el ser hombre, con sus roles y funciones sociales, y sin percatarse de hasta qué punto reproducía el dualismo entre lo biológico y lo social, la distinción analítica entre sexo biológico y género cultural propuesta por la socióloga Oakley en 1972 se consideró como la herramienta idónea para demostrar la variabilidad cultural de las formas de ser mujer y de ser hombre. A mi entender, los dos grandes logros de las antropólogas feministas de aquellos años 70 fueron el de desvelar los sesgos analíticos mediante los que la disciplina había naturalizado el ser hombre y el ser mujer, y el de producir etnografías focalizadas en el sujeto mujer que, repito, demostraban que Simone de Beauvoir tenía razón. Desde diferentes paradigmas teóricos, las antropólogas feministas abordaron tres cuestiones que no se sacaron de la manga, tres cuestiones que ya estaban presentes en la primera gran escuela antropológica, en la escuela evolucionista. La primera concernía a la atribución de una naturaleza intrínseca, de una esencia, a cada sexo. La segunda, a cómo ésta se plasmaba materialmente, estableciendo ámbitos de actividad económicos, rituales, políticos, específicos para cada sexo, en los que mujeres y hombres realizaban trabajos acorde con su naturaleza. Y la tercera concernía a la existencia de sociedades matriarcales en algún periodo histórico anterior a aquel en el que triunfó el patriarcado. Tres cuestiones que, si os dais cuenta, conciernen al cuerpo sexuado, a las actividades asignadas a cada sexo y al poder ejercido por mujeres y hombres en diferentes periodos históricos y que requieren analizar un orden sociosexual de larga duración nutrido de múltiples discursos que son tanto científicos como filosóficos como políticos. Desde todos se insiste, y os invito, seguro que ya lo habéis hecho, pero a rememorar esto, desde todos esos discursos se insiste en que las mujeres, y cito a una de las grandes de la antropología materialista feminista, seríamos una especie natural que tendríamos instintos, conductas, cualidades, insuficiencias propias a nuestra naturaleza. Seríamos en la humanidad los testigos privilegiados de la animalidad originaria y nuestras conductas, las relaciones sociales en las que nos hallamos, serían explicables, al contrario que los otros hechos sociales, únicamente mediante la naturaleza. Y en esa trampa seguimos estando. La idea de que es lo social lo que nos construye, en tanto que mujeres u hombres, y no una naturaleza trascendente de la que solo podríamos pedir cuentas, cito a la misma autora, a Dios, ni a una mecánica genética interna, es todavía hoy tachada de ideológica cuando se examina desde el prisma de un dualismo naturaleza-cultura en el que la clave es la naturalización. Clave porque disocia ambos ámbitos y ordena esa oposición naturaleza-cultura, colocando a la primera al servicio de la segunda. Y legitima el orden sociosexual y simbólico dominante que afecta, por una parte, al carácter de las relaciones mujeres-hombres, por otra parte, a las que cada sexo mantiene con la naturaleza durante, por ejemplo, unas actividades productivas resultantes de la división sexual del trabajo, y por último, a las hipotéticas esencias del ser hombre y del ser mujer. A pesar de que algunas antropólogas criticaron muy tempranamente tanto el dualismo naturaleza-cultura como su supuesta universalidad, la crítica no afectó a la distinción analítica entre sexo y género. Quizá, escribía Haraway hace ya unos cuantos años, porque para combatir los omnipresentes determinismos biológicos constantemente desplegados contra las feministas, en el esfuerzo político y epistemológico para sacar a las mujeres de la categoría naturaleza y colocarlas en la cultura, el concepto de género ha tendido a permanecer en cuarentena para protegerse de las infecciones de lo biológico. Además de permanecer en cuarentena, el género, señala Haraway, se utilizó como una categoría a través de la que explorar lo que suele entenderse por mujer, lo que complicará el problema que se pretendía resolver, ya que La distinción sexo-género fracasa, dice Haraway, al no haber historizado y relativizado el sexo y las raíces histórico-epistemológicas de la lógica de análisis implicada en la distinción. Si a esto se le añade que la distinción naturaleza, sexo, biología, / cultura, género, psicología, sociología, psicología social, también sirvió para elaborar el paradigma de la identidad de género, se cae en cuenta de hasta qué punto la etiquetada como antropología del género asume el dualismo naturaleza-cultura y uno de sus correlatos, el de la distinción sexo-género, al igual que lo hacen los estudios gays, lesbianos, queer o trans. A esto hay que sumarle que la hegemonía académica alcanzada por el modelo explicativo anglosajón, basado en esa dicotomía sexo-género, ocultó a quienes desde principios de los 70 ya criticaban el dualismo naturaleza-cultura, señalando que numerosas investigaciones niegan una parte de naturaleza a los hombres y una parte de cultura a las mujeres. Y recalcando, y cito, que hasta ahora los sexos, como producto social de relaciones sociales, no parecen ser objeto de reflexión. Estoy hablando, es una cita de 1970, fijaros lo que ha llovido. En lo que concierne a los sexos, siempre se trata de las mujeres y la inmediata referencia a la biología concluye el debate antes incluso de que este debate se inicie. Esta antropóloga feminista, materialista, Nicole Claude Mathieu, apuntó que en lo referido a las categorías de sexo había que retener el sesgo impuesto al conocimiento en ciencias sociales por una estructura de pensamiento propia a la sociedad que lo ha producido. Un apunte que vuelve a recordarnos el carácter epistemológico de la antropología feminista. Con independencia de que la casi totalidad de la producción antropológica feminista de los 70 centró su atención sobre las mujeres, las feministas materialistas tenían muy clara la necesidad de pensar las categorías hombre, mujer, masculino, femenino, en términos tanto sociológicos y relacionales como la categoría clase social, por ejemplo. Y estamos muy lejos de conseguirlo, quizás porque todavía hoy lidiamos con una ontología naturalista que organiza implícitamente los saberes científicos, sociales y naturales sobre lo humano. Una ontología que la antropología feminista debe combatir para alcanzar su objetivo epistemológico. Para seguir avanzando, esa antropología debe retener que si el esquema dualista naturaleza-cultura define la modernidad, siempre lo hace, siempre lo ha hecho en un sentido político. Y que dicho esquema, que se fue renegociando mediante medidas que transformaban la relación con el mundo natural, sigue suscitando, y en este momento, como bien sabéis, más que nunca, enconadas controversias. Buena parte de ellas conciernen a los procesos de naturalización que afectan a sujetos minorizados por su sexo, por su raza, es decir, a personas cuyos cuerpos portan marcas biológicas que, interpretadas a la luz de ese dualismo naturaleza-cultura, permiten atribuirles una hipotética esencia identitaria. Es lo que pasa con la categoría mujer, por ejemplo. Una interpretación que permite legitimar el anclaje de dichos sujetos en posiciones de inferioridad que van a ser naturalizadas y obviar que las relaciones sociales de poder entre personas de distintos sexos, clases, razas, estructuran lo social, no yuxtaponiéndose entre sí, sino imbricándose. Ese anclaje también alimenta la creencia de que existe una frontera infranqueable entre dos órdenes, el orden de la naturaleza y el orden de la cultura. Por eso hay que reflexionar, me parece, sobre el lugar central que la oposición binaria naturaleza-cultura ocupa en la antropología y, en general, en la teoría feminista. A esta reflexión de calado epistemológico, la antropología feminista debería sumarle otra que es de calado político. Cuando inició su andadura, hace ya 50 años, la antropología feminista intentaba responder en sus investigaciones a demandas que provenían de las inquietudes del movimiento feminista y, al menos en parte, retenían sus principales debates. Esa parcial retroalimentación entre las teorías acuñadas para desnaturalizar las relaciones sociales de sexo y las reivindicaciones políticas del movimiento feminista condujo a que los resultados de esas investigaciones, a pesar de los datos cuantitativos y cualitativos que recogían, fueran entendidas como ideológicas en el ámbito académico y como inasumibles en el ámbito político. Y esto es muy grave, lo uno y lo otro. No tenemos ni legitimidad en la academia ni en la política. Sin embargo, aceptar esos resultados, y llevamos 50 años de producción teórica, de práctica etnográfica, importantísimos, a todos los niveles, aceptar esos resultados hubiese entrañado una profunda transformación tanto del conocimiento científico-social como de la estructura de las relaciones de sexo en una sociedad determinada. Pero no fue así. Y por eso hay que proseguir un combate cada vez más complejo, entiendo, y en el que desde hace tiempo intervienen diferentes agentes institucionales. Cuando los estertores de la ola feminista de los 70, los estudios de género empezaron a abrirse camino, muchos atenderán a demandas institucionales que pautan cuáles son los temas de investigación relevantes y asignan, al menos eso sucede en el Estado español, de las autonomías, presupuestos más que ridículos, por otra parte, para realizar esas investigaciones y, en el caso de la antropología, la práctica etnográfica que debe acompañarla. Que no se me entienda mal, el problema no es que se responda a esas demandas, sino cómo se responde y desde qué métodos de análisis. Ese es el problema. El problema también es con qué criterios se deciden cuáles son los temas de investigación relevantes. Y la pregunta del millón de euros, relevantes y prioritarios, ¿para quiénes? Porque todo parece indicar, por lo menos no soy una persona especialmente optimista, pero bueno, por una vez sin que sirva de precedentes. Porque todo parece indicar que una nueva ola feminista se está preparando y también una inquietante reacción antifeminista, y eso me consta, y os consta, seguro, cuyas consecuencias materiales y simbólicas resultan difíciles de prever, es totalmente indispensable, hoy más que nunca, que la antropología feminista, al igual que el conjunto de las disciplinas sociales y humanas, afronte los retos epistemológicos que desde sus inicios, hace 50 años, se planteó. Muchísimas gracias. ¿Qué me he pasado? Yo no. Me he ido demasiado rápido. Bueno, moitísimas grazas, Lourdes. Creo que se abre importantes temas a tratar. Vamos a pedir aos relatores anteriores que suban á mesa, a Marcial e a Nieves, para ter o debate.